programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, amigos e amigos, moi boa noite, saudos. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe estaremos co primeiro tenente alcalde do Concello de Aia de Arousa, portavoz do BNG, analizaremos a situación deste Concello da Arousa. Estaremos tamén co portavoz do Partido Popular para
que nos faga balance desta legislatura e que nos analice a situación política do Concello de Moiro. Será con o seu portavoz do Partido Popular, con Fernando García, e abrimos este turno de entrevistas, de análisis, co alcalde de Ribadumia, con David Castro. Moi boa noite, benvido, señor Castro, como estamos? Hola, boa noite. Bueno, ven vostede de xogar na Champions, a Champions do fútbol mundial, xogouse este fin de semana aquí en Ribadumia, non? Pois a verdade é que sí, a verdade é que vimos de ter unha fin de semana moi importante para Ribadumia e para a comarca, eu creo que tamén para a provincia, para Galicia, porque estamos falando dun evento deportivo moi importante de carácter internacional e con moi boas referencias a nivel internacional, polo tanto estamos moi contentos. É dicir, rematou nesta época, pero un evento que empeza en decembro con aproximadamente 2.000 persoas, que son 3 fins de semana, despois en Semana Santa, os 4 días tamén, que veñen 80 equipos de todo Galicia, do norte de España e de Portugal, e agora rematamos cos equipos, digamos, top de Europa, e a verdade que pois, o Concello de Ribadumia está moi contento, pero eu creo que debemos de estar contentos a comarca, como dicía antes, a provincia de Galicia, porque un evento deportivo destes... E que nivelazo teñen estes chavales, non? Bueno, se supón que van a ser os mellores de Europa, e que se supón que destes nenos e nenas, destes nenos que estuveron aquí en Ribadumia, van a sair grandes xogadores para grandes equipos. Estamos falando de Madrid, Barcelona, Milán, Bayern Múnich, aquí vai mellor, o Barcelona foi mellor aquí que na Champions, non? Bueno, a verdade é que sí, este é o futuro, e, bueno, pois mostraron un nivel deportivo pois moi interesante, e de feito, bueno, pois gañaron o torneo, e a verdade é que, bueno, pois creo que teñen bo equipo, non? Pero, bueno... Para Galicia este é máis importante que a final da Champions que se vai xogar o día da festa do Tinto, non? Bueno, todo é importante, pero este evento para Galicia, pois sí que é moi importante. Por tanto, estamos moi contentos. Foi un fin de semana en Ribadumia pois repleto en materia de eventos deportivos, e a verdade que, bueno, pois moi satisfeitos con todo o resultado. Logo entramos un poquinho máis en detalle, se lle parece, e a máis, bueno, xa están co Tinto a voltas, que a festa do Tinto do Salnés, pero antes é a primeira entrevista que facemos desta legislatura, neste programa, nesta casa, e me gustaría repasar un pouquiño que para o resto da audiencia de Canarias Baixa, Ribadumia ten cerca de 5.200 veciños, habitantes. O Partido Popular alcanzou a maioría absoluta con 7 concelleiros, Partido Socialista 3, BNG 1, Somos Ribadumia 1 e Xuntos por Ribadumia 1. Vostede xa era alcalde aquí, leva 2 legislaturas como independente, pero volvía a Casa Grande despois de 20 anos ou máis ou menos que había sido concelleiro co Partido Popular. Como foi, como valora este resultado de mes de maio do ano pasado coas eleccións municipais aquí para os veciños de Ribadumia? Bueno, eu a verdade é que valoro positivamente pois este ano, que efectivamente foi un paso na anterior legislatura, esta legislatura, levamos un ano de legislatura, eu creo que foi un período de adaptación, que xa estábamos adaptados, pero de adaptación ao partido, e a verdade é que eu creo que nos asentamos, e eu entendo que a partir deste ano, pois eu creo que Ribadumia vai a tomar un impulso importante, entendemos que temos esa forza necesaria para seguir transformando Ribadumia e situar a Ribadumia pois onde se merece. Eu creo que todo o que hai en Ribadumia pois foi gracias ao Partido Popular, e creo que eso hai que destacalo. Polo tanto, bueno, pues este período, este ano de adaptación creo que era necesario, e, bueno, xa digo que o futuro de Ribadumia pues pasa precisamente por facer pues algunhas actuacións importantes que llevan a crear ese benestar aos veciños e veciñas de Ribadumia. Por lo tanto, temos que seguir traballando, quedan 3 anos de legislatura que eu creo que en Ribadumia pues nos próximos meses pues vai haber a notar precisamente ese cambio que, bueno, pues que todos desexamos tamén. Logo falamos de esos proxectos, pero antes me gustaría, como última reflexión sobre a campaña, todavía quedan restos aí todavía de inxurias, que vostede consideraba inxurias, e da campaña que, lóxicamente, non foi a mellor, non? O sea, foi bastante dura a nivel personal e a nivel de campaña, non se debe de facer así. Me gustaría que resumiran un minutiño a súa situación, xa máis que de campaña, a súa situación personal, como estas cousas poden pasar.
Bueno, eu creo que evidentemente nos entendemos a política dende outro punto de vista, nos entendemos que esa política de insulto, de difamacións, esa política de unha mentira, querer facer unha verdade, de a veces utilizar os medios de comunicación sin esa consulta, sin esa información hacia unha persoa, pois eu creo que, bueno, pois eu creo que a sociedade, pois ao final, pois nós nunca entramos en esa maneira de facer política, non queremos entrar, pero evidentemente cando digamos que o adversario político ou os distintos partidos políticos pois non teñen máis medios, digamos, que para poder facer unha crítica pois constructiva, pois a veces pois se utilizan pois ese tipo de campañas que nós non vamos a entrar en xogo. Eu xa advertín e sigo advertindo Partido Popular comigo, pois non vai a entrar en ese tipo de xogos porque creo que non nos favorece a ningún veciño de Ribadumia. Eu creo que nós temos que seguir traballando por e para Ribadumia, sempre desde un punto de vista positivo e sabendo o que necesitan os veciños e poder transformar esas necesidades dos veciños en realidades. Ese é o noso programa electoral, a nosa forma de ser, a nosa forma de traballar e, polo tanto, esa crítica tan destructiva, esa crítica que se basa na mentira, que queren facer unha realidade, pois nós non vamos a entrar en xogo. Para nós é moi importante, como dixen sempre, esas reunións, ese escoitar aos veciños para que se podan traducir os proxectos e vamos a seguir traballando nesa idea. Que non sexa penalmente, porque lógicamente tanto o xogado como a audiencia non ven delito penal, digamos que polo civil vai recurrir, vai intentar que isto se esclarexa e que teña algo de castigo ou, digamos que algo de condena a este feito ou non, ou estes feitos? Os que estamos en política entendemos perfectamente que este é un xogo que estás a veces na liña, creo que a veces que se pasa, de aí a que sea penalmente que se poida medidas, pois a veces é moi difícil, non? Por lo tanto, non vamos a entrar en ese xogo. Eu creo que os veciñas e veciñas teñen que saber entender que ese tipo de facer política, ese tipo de embarrar, digamos, a política nunca foi con nós, nin nós vamos a entrar en ese tipo de xogos. Eu creo que Ribadumia está facendo un bo traballo en materia de escoitar aos veciños, en materia de traducir eses proxectos. Eu entendo que a partir destes tres próximos anos que se vai a ver pois, esa realidad en materia de eventos culturais, deportivos, eventos sociais. Eu creo que somos líderes comarcais sin ningún tipo de dúbida, por lo tanto temos que seguir traballando nesa día. Si non podemos perder tempo en ese tipo de política, creo que un pouco rastrera, non? É dicir, tampouco quero entrar a valorar a eses líderes políticos que a veces están por detrás e nunca dan a cara, porque o problema é que son personas que nunca dan a cara e nunca se pode debatir con eles porque a verdade se oculta detrás a veces de perfis falsos, etcétera, etcétera. Por lo tanto, non vamos a entrar en ese xogo, nin Ribadumia merece a veces eses aspectos tan negativos que a veces hai nos medios de comunicación. Eu creo que hai moitos máis aspectos a favor que aspectos negativos e, por lo tanto, pues, non vamos a entrar en ese tipo de situacións. Como están os orzamentos? Porque, ademais, fai uns días que criticaban que o Concello ten según Somos Ribadumia, que critica a súa xestión económica e que incluso avisa de que pode haber subvencións en risco pola situación financiera. Me gustaría que falara dos orzamentos e da situación económica do Concello. Bueno, os orzamentos para min é un documento moi importante no Concello. Vamos a aprobalos agora no mes de maio, principios de junio. É fundamental aprobar eses presupostos. Eu creo que o Concello de Ribadumia en materia económica temos que dicir que fomos un Concello que si somos capaces de non subir impostos, vamos a traballar para non subir impostos. Por lo tanto, en materia económica creo que se están facendo ben as cousas. Si é certo que nos queda por traducir ese presuposto, en ver as necesidades, plasmar nese documento, pero estamos traballando e agora no mes de maio e principios de junio eu creo que vamos a presentar e aprobar, por suposto, o presuposto. Pouco máis que dicir. Eu creo que hai que resaltar... Sobre que cifra máis ou menos? Os presupostos do Concello de Ribadumia estamos falando entre 3,5
millóns e medio, 4 millóns de euros aproximadamente, dos cales aproximadamente 1.600.000, 1.800.000 euros pois se vai para persoal. E o Concello de Ribadumia estamos prestando todos os servicios, como dicía antes, eu creo que importantes servicios, porque podemos facer, aparte, creo que abarcamos todas as edades, dende nenos ata maiores, dende actividades para nenos, dende actividades para maiores, desde distintos eventos, promocionamos o deporte, promocionamos a cultura. Eu creo que, bueno, é un pouco a nosa maneira de entenderlo. Si é posible non subir impostos, non vamos a subir impostos. O Concello de Ribadumia entende que non son momentos fáciles para as economías das familias e, bueno, vamos a traballar con esa ilusión e con, bueno, sobre todo, entendendo que temos que seguir creando ese benestar entre todos os veciños, poder atender a todos os veciños de todas as idades, de todas as parroquias e de todas as distintas actividades que poidamos levar no Concello. Bueno, pues de momento estamos conseguindo. Si é certo que se está facendo un traballo moi importante e, bueno, pues como dicías antes, a veces pues hai algún partido político que intenta enturbiar o bo funcionamento, pero eso é que a veces non hai esa posible crítica a un traballo ben feito, entón se buscan argumentos, pois a veces pois un pouco a desesperada, que, bueno, nos entendemos que non vamos a entrar en ese xogo, pero eu creo que o Concello de Ribadumia en materia económica somos conscientes, e si é certo que nos retrasamos, pero que no mes de maio, no mes de junio, vamos a presentar o presuposto. Dicía antes, fai un minuto, que é un dos documentos máis importantes do Concello, estamos traballando nelo, e a parte a Concelleira de Economía está facendo un traballo pois intenso precisamente para que todos os colectivos se poidan beneficiar pois deste presuposto e destas inversións e sobre todo tamén que poida abarcar, digamos, todas as edades. Eu creo que en materia de conciliación laboral, familiar, que insistimos moito, somos un exemplo, creo que tamén na comarca, e eu creo que é un pouco a idea pois é seguir nesa mesma línea. Antes facía un pouco de referencia a vostede a que nesta legislatura Ribadumia se van a ver cambios importantes. Hasta onde pode adiantar de grandes obras, de grandes proxectos ou de proxectos que hoxe poida para os veciños e para o resto de audiencia que poida, polo menos, apuntar ou concretar hasta onde poida? Bueno, eu creo que está en marcha, no Colexio Julia Becerra Malvar, que é unha actuación moi importante, moi demandada por todos os pais, nais e por todos os nenos e nenas. Xa tivemos unha entrevista coa Consellería de Educación no seu momento, teremos outra reunión coa Consellería precisamente para abarcar ese proxecto e que o colexio sea pois un colexio exemplo tamén na comarca e sobre todo, pois bueno, fai 50 anos que ese colexio pois necesita, non se fixeron ningunhas melloras. Eu creo que esa adaptación pois aos novos tempos que vai a ser un éxito, aparte a calle Rosalía de Castro, que é unha calle que tamén pois está pois van a empezar precisamente agora as obras. Estamos falando dun presuposto, dun proxecto en torno aos 700.000 euros e despois nos seguimos traballando en cada unha das parroquias, sobre todo en materia de servicios. Eu creo que eses puntos onde pode quedar algún punto de auga, de alcantarillado, de alumiado público, pois tamén temos que dar pois esa cobertura. Decíamos antes que o Concello de Ribadumia a día de hoxe ten 5.243 veciños. No ano 2015 tiñamos 5.015 veciños. Estábamos nesa franja de 5.005 a 5.015. Percibimos que nestes últimos 8-9 anos o Concello de Ribadumia pasou a 5.243. Bueno, iso a veces responde precisamente a que aquelas persoas que queren vivir, que se queren instalar aquí en Ribadumia, se lle ofrecen eses servicios que son tan necesarios, esa comodidade a hora de xestionar, e iso de alguma maneira pois vese reflexado pois cando as persoas queren vir para Ribadumia, non? Nós temos que seguir traballando nesa liña e iso para nós pois sigue sendo moi importante, non? A parte de outros proxectos que son importantes, nós en materia de concentración parcelaria temos que traballar, é moi importante para nós, na regularización do viño tinto, do salnés, a exaltación das variedades autóctonas, viño tinto Barrantes. Para nós tamén é un proxecto moi importante que estamos falando entre o 2027 e 2028, que eso ten que ser unha realidade, porque a festa do viño tinto tense que seguir facendo, pero con todas as garantías. Esperemos precisamente que no 27 e 28, no ano 27 e 28, pois isto poida ser unha
unha realidade. Isto digamos que son os proxectos importantes daqui deste Concello. Si é certo que queremos facer algunha modificación puntual, queremos facer un proxecto de alineacións en materia de urbanismo, estamos aí coa calle do Día, que leva moitos anos aí pendiente tamén, e polo tanto, pois, a calle Remedios Álvarez, que tamén lle queremos dar unha volta, e despois en cada unha das parroquias, pois o que queremos é humanizar os viais, precisamente para adaptalos e crear ese benestar que necesitamos todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, Ribadumia ten que seguir medrando. Eu dicía que nestes próximos 3 anos, pois, a verdade é que hai que traballar para concretar e conseguir e que eses proxectos de alguna maneira se traduzcan. Eu son dos que digo que as necesidades no Concello son moitas e as necesidades e os recursos son os que son, pero si é certo que estas cuestións hai que ir concretando para que estes proxectos podan ser unha realidade. Tamén aprobaron dentro do Pexón unha modificación parcial para ampliar o polígono de Cabanelas, non? Unha modificación puntual, é dicir, aprobamos o inicio de expediente dunha modificación puntual, estamos na fase inicial para que había aí unha franja aproximadamente de 1 hectárea para que as empresas poidan seguir crecendo. Esta mesma semana, ou estas 2 últimas semanas, estuve en contacto con 3 empresas que necesitaban máis suelo industrial para poderse instalar aquí en Ribadumia, e incluso empresas que están en Ribadumia pero que necesitan crecer e a veces teñen esa problemática. Bueno, pois hai que intentar poder dar solución. O polígono industrial de Ribadumia foi un primeiro polígono da comarca, foi un éxito no seu momento, e bueno, temos que intentar crecer precisamente para darlle pois esa cobertura pois a todas as empresas. Por que critica isto a oposición? Bueno, a ver, sempre que falamos de modificacións puntuais, sempre pode haber algún aspecto bueno, pues, crítico, ou se poden aproveitar precisamente para criticar, porque a oposición a veces son os únicos medios, recursos que teñen, non? E a veces, cando se fala de modificacións puntuais, se fala tamén de especulación, aínda que eso queda un pouco detrás. Pero aquí neste proxecto, nesta modificación puntual número 5 do polígono de Ribadumia, non hai ningún tipo de especulación. Aquí o que hai é un interese por parte deste goberno, deste equipo de goberno, hai un interese de que as empresas poidan crecer, de que as empresas se poidan instalar, de solucionar os problemas, que bastantes problemas hai a veces para os empresarios poder sacar as súas empresas para adiante, e o que se trata de facilitar precisamente para que Ribadumia poida seguir medrando en materia de industria, de polígono industrial e polo tanto de concello. Bueno, entramos no torneo Alevín Arousa Fútbol 7. Bueno, xa fixo unha pequena introducción vostede, pero me gustaría canta xente, se ten algún dato, cantos acompañantes destes chavales viñeron, que impacto supón, que económico, socioeconómico, e que ademais ven nun momento que é fabuloso, no sentido de que, aínda que non viñeron os mellores días desde o punto de vista climatolóxico, pero sí xa está a Festa do Tinto, xa están esas tapas gastronómicas, ese evento, ese concurso gastronómico, e, bueno, isto en definitiva é poñer esta comarca no mapa internacional, non? Pois a verdade é que sí, é dicir, a veces falamos de desestacionalizar, non? Eu creo que o Concello de Ribadumia somos un concello exemplo da desestacionalización. É dicir, este evento deportivo a F7, a parte desa imaxen que transmites non solamente en Ribadumia, senón no resto de España, porque hai que dicir no resto de España, no resto do mundo, pois estamos a falar que, como dicía antes, este torneo empeza no Nadal, empeza con 2.000 personas, estamos falando de 3 fins de semana, cada fin de semana un mínimo de 700 persoas, pois estamos falando aproximadamente dunhas 2.000 persoas que poden pasar por aquí. Estamos falando de que en Semana Santa, falando de desestacionalización, estamos falando que veñen 80 equipos, estamos falando de que pasan aproximadamente unhas 5.000 persoas, que veñen de moita xente do norte de España, do centro de España, zona de León, do norte de Portugal, pero que agora veñen aproximadamente entre unhas 2.000 e 3.000 persoas, e un gran número veñen acompañando a estes equipos que veñen de distintos puntos de Europa e incluso de Japón. Eu podo
dicir que aquí estuveron os japoneses e marcharon encantados do que é Galicia, hasta disfrutaron da auga, que a veces, pois, efectivamente, parece que é un aspecto negativo, pois todo o contrario, marcharon, pois, sorprendidos, pois, primeiro das instalacións, de como era a xente da comarca e, por suposto, tamén da auga, porque, pois, a veces para eles, pois, tamén é atractivo, de feito, nós temos que poñer en valor eso, non? Por tanto, estamos falando de que é un evento que move alrededor de unhas 10.000 persoas. Estamos falando de que só Ribadumia non ten esa capacidade hotelera para poder dar soporte a todas estas familias que veñen, non? Por lo tanto, nos apoiamos nos concellos da comarca, en Vila García, en Cambados, en Vilanova, no Grove, en Sanxenxo, en Meis, que estuveron este ano moitas familias de Ribadumia. Creo que era unha familia de Valencia que estuvo precisamente en Meis, é dicir, que move a comarca. Por lo tanto, se move a comarca, move a provincia e aparte move precisamente pois a comunidade autónoma de Galicia, non? E nos sirve como campaña de publicidade, non? É unha campaña de publicidade enorme, precisamente, é dicir, isto se o queres pagar, pois non se sabe o que poderías pagar precisamente para promocionar un concello de 5.240 habitantes e sobre todo tamén unha comarca. Por lo tanto, temos que seguir a traballar nesa línea precisamente para conseguir eses obxectivos. Pero xa non solamente este evento deportivo, é dicir, este fin de semana estuvemos coa mini BTT, que pasaron máis de 2.000 persoas de todo Galicia. Tuvemos a Festa da Familia, que tamén foi un éxito da Festa da Familia, pero que agora no mes de junio temos a Copa Ribadumia, que son 2 fins de semana e van a pasar outra vez unhas 5.000 persoas, e tamén ven xente de carácter a nivel internacional, de toda España, tamén internacional. Por lo tanto, eu creo que isto, pois, efectivamente nos axuda a consolidar a Ribadumia, sobre todo en materia de turismo e, sobre todo, cando falamos de desestacionalización. Para nós iso é algo moi importante. A presentación desta Copa Ribadumia vai ser este próximo venres. Esperemos que toda esa xente que ven que poida disfrutar de Ribadumia, que poida disfrutar da comarca, porque iso axuda a crear economía, axuda precisamente a que as empresas de turismo pois tamén poidan traballar, por lo tanto, pois eso crea benestar entre todas as familias da comarca do Salnés. Por lo tanto, xa non solamente Ribadumia, sino que a veces este tipo de... Comarca e país, Galicia. Efectivamente. Por lo tanto, temos que seguir traballando nesa línea. E iso é este fin de semana. E o fin de semana que ven, o siguiente, finales de maio, primeiros de agosto, festón. Festa do Tinto, efectivamente. Bueno, é unha festa que estamos falando da 51 edición da Festa do Viño Tinto do Salnés, exaltación das variedades autóctonas, é a festa máis importante do concello de Ribadumia. A verdade é que o ano pasado foi un éxito de festa, esperamos que este ano pois tamén sexa un éxito de festa. Os inicios, o preámbulo, digamos, pois parece que nos indica que, pois que vai haber, que vai a ter boa acollida, non? Por lo tanto, tamén é un evento que nos sirve precisamente para situar a Ribadumia no mapa e, estamos traballando, aí hai que agradecer sobre todo a todas estas persoas que traballan dunha maneira desinteresada, non solamente na Festa do Tinto, senón en todos os eventos. Ribadumia, cando falamos de eventos culturais, deportivos, sociais, a mí me gusta recalcar precisamente a todas esas persoas que están detrás, que nos axudan a facer parroquia, que nos axudan a facer concello, e sobre todo esas empresas privadas que a veces tamén dan ese soporte económico para que estas festas, para que estes eventos culturais, deportivos, pois poidan ser unha realidade. Por lo tanto, para min, traballar codo a codo con estas persoas, para min é unha satisfacción, porque xa digo que axudan a situar a Ribadumia pois no mapa e axudan a facer parroquia. Para nós iso é moi importante. Ojalá que esta Festa do Viño Tinto do Salnés pois sexa un éxito e, sobre todo, como dicía ao inicio, dun deses proxectos que para nós é moi importante que no ano 27-28 poidamos culminar precisamente coa regularización desta variedade, que eso vai a dar un impulso moi importante ao viño tinto e, polo tanto, tamén á comarca, e, polo tanto, poderemos ver viño tinto de Barrantes, viño tinto do Salnés en moitos puntos de Galicia. Eso é unha boa lotería, Eso pode ser o gordo da lotería. Estamos traballando nele, eu creo que vamos a conseguir. Estamos pendentes agora dunha reunión coa conselleira, coa anterior conselleiro, pois habíamos tido unha reunión, estamos traballando precisamente neso. Nos había dado moitas esperanzas, estaban traballando co obxectivo do ano 27 e 28 que eso fose unha realidade, e, por suposto, nos queremos seguir traballando, e, por lo tanto, vamos a solicitar unha entrevista coa conselleira de Medio Rural, que pois agora cambiou, para que pois non decaiga, senón que siga
estratégica precisamente para conseguir ese objetivo que para a comarca do Salnés e para Ribadumia é moi importante. Como van as catas? Que tal está sendo o viño da colleita do ano pasado, do tinto do Salnés, e para os colleiteiros que, lógicamente, bueno, pois é a súa semana, non? A súa semana. Bueno, aquí a verdade é que, bueno, hai un número moi importante de viños, se presentaron, si non me confundo ahora, sobre 125 viños. Primeiras felicitacións para os adegueiros, para os viticultores, porque gracias a eles pois, se presentan estes viños e, polo tanto, se pode realizar e levar a cabo esta festa. Tamén os catadores e toda esta xente que está colaborando. Creo que hai pois, un pouco de todo, igual que todos os anos. Primeiro hai que agradecer a todas as persoas que presentan viños e despois, para chegar á final, pois, se supón que chegan os millores e despois se supón que ten que gañar pois o mellor ou que máis sorte teña tamén, que a veces pois esas cousas pois tamén influyen, pero si é certo que é un ano de calidade. Eu entendo que máis menos igual que outros anos, bueno, pois nada, a partir de aí pois xa os propios catadores son os que teñen que, bueno, pois de alguma maneira elixir eses mellores, que non é traballo fácil. Festa do viño o día grande o día 1, non? Para dentro do punto de vista do viño, é dicir, investidura de valedores, pregón, xantar oficial, e pola noite hai que gastar un pouquiño, verbena, non? Efectivamente. Bueno, todos os días son importantes, pero sí é certo que o sábado sí é certo que, digamos, é o acto oficial, e polo tanto, pois é a comida oficial, é a recepción de autoridades, é o paseo por Barrantes, é a cata final, é a comida oficial, e aí é cando sabemos precisamente pois os gañadores do viño tinto do Salnés desta 51 edición. Polo tanto, pois aínda que todos os días son importantes, o día 1, efectivamente, sábado 1, pois é o día que, bueno, pois que máis temos en cabeza, sobre todo porque, bueno, pois aí onde se saen os gañadores. Pero cantos días son de festa? Son 3 ou 4, non? Son 4 días. Son 4 días de festa. Empezan o 30, non? Empezan o 30, efectivamente, rematamos o domingo. O domingo día 2. Domingo día 2. Pero son moi festeiros os veciños de Ribadumia? Bueno, os veciños de Ribadumia, igual que todos os veciños da comarca, pois son festeiros, nos gusta a festa, nos gusta promocionar. E o alcalde de Ribadumia festa? Bueno, como a todos os veciños, é dicir, claro que sí, a festa é moi importante. Tinto, son dos que digo que traballar hai que traballar, pero despois tamén hai que disfrutar, e a festa pois tamén é un dos escaparates para poder disfrutar. Por suposto, e o escaparate do viño de poñelo en valor, igual que o resto da DEO ten os seus festas do viño albariño, aquí hai a festa do viño tinto. Señor Castro, o tempo vaixenos aquí moito máis rápido. Hoxe non toca mancomunidade, pero polo menos diga unha frase. Vostede preside a Mancomunidade do Salnés desde fai uns meseciños. Como está a situación? E poñemos o peche aquí. Bueno, pois efectivamente, pois a Mancomunidade do Salnés tamén esperemos que consiga ese salto importante que é necesario. É moi importante, un resumen sobre todo en 3 aspectos, non? Eu creo que en materia de formación creo que somos unha das mancomunidades máis atractivas de Galicia, incluso do norte de España como mancomunidade, pero de Galicia somos unha das máis atractivas, dando pois esa formación en empleo que tan é necesario, sobre todo en todas as áreas, digamos, en todas as na industria, na agrícola, etc. Sobre todo que intentamos destacar ou intentamos observar esas necesidades onde é necesaria a formación para poder implantar eses cursos. Despois hai outra área que é moi importante, que é en materia de turismo, que necesitamos dar un salto, promocionar máis pois a ruta do Padre Sarmiento, moi atractiva, e tamén a ruta da variante espiritual, que é outra ruta moi atractiva como o Camiño de Santiago. Por lo tanto, temos que traballar pois nesa línea. E despois outro aspecto importante, digamos, que é a auga municipal, que estamos a traballar, e de feito vimos de ter unha reunión xa coa conselleira precisamente para traballar desde 3 puntos de vista. Que se poida haber máis captación de auga, que se poida depurar máis auga no Salnés, e que se poida potabilizar máis auga no Salnés, e ao mesmo tempo almacenar máis auga no Salnés, porque xa digo, con concello con tanto turismo, pois estes servicios para nós son imprescindibles. É o obxectivo fundacional da Mancomunidade. É un dos obxectivos fundamentales desta Mancomunidade nestes próximos 3 anos. Tivemos unha reunión coa conselleira no día de onte, e, bueno, pois eu creo que
queda unha segunda reunión, ver como temos que seguir encamiñando. E outro aspecto moi importante é esa canalización ou ese cambio de tubería hacia o Grove, que tamén estamos traballando nelo para, bueno, pois hai moitas roturas, e iso a veces pois crea moitos problemas no Grove, tamén na comarca, fugas, e polo tanto tamén temos que traballar nesa línea. E outro punto de vista son eses bombeos número 2 e número 3 que están encambados, que a veces pois esa aplicación de costas, esa aplicación das normativas por parte de costas dificultan os traballos para poder sustituir pois as tuberías e poder, creo que son os tres eixes fundamentais, e podemos valorar o Grove pois é algo moi importante, e esa potabilización da auga, esa captación e potabilización pois é outro aspecto moi importante que temos que solventar nestes próximos 3 anos. Pois, señor Castro, é que nos fomos de tempo, quedamos outro día e vennos a contar da mancomunidade, porque lógicamente é moi importante para todos os concellos esa xestión de servicios comunais ou conxuntos. Pero se foi o noso tempo, e agradecemos moito que se haya acercado hasta aquí, que nos haya contado e feito este análisis do Concello de Ribadumia. Boa festa e hasta unha vindeira ocasión. Pois moitas gracias, boa noite, e vamos a disfrutar, por suposto, desta festa. Nos vamos a publicidade, a mandos copatricionales, volvemos, recibimos a Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro, non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo, estamos con todos vostedes, saudamos e lle damos a boa noite a Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, moitas gracias por invitarme. Bueno, encantado de que se acerque por aquí. Concello de Boiro, damos dous datiños, 18.000, casi 19.000 veciños. As eleccións de maio do ano pasado obtuvo maioría o Partido Socialista con 9 concelleiros e consolida o alcalde José Ramón Romero, Partido Popular 5, BNG 2, Boiro Novo 1 concelleiro. Como valora estes resultados, señor García? Para o Partido Popular, lógicamente. Pois mire, os resultados non poden ser bons porque a nosa ilusión era gobernar, non? Conquerir a maioría absoluta, non? Bueno, ha habido un relevo, un
un cambio na dirección do partido a nivel local, normalmente esos cambios necesitan consolidar os proxectos, non? Entonces, bueno, nos presentamos un proxecto á sociedade boirense e non tuvo, parece, en principio a acollida que necesitaba ou non foi suficientemente explicado, non? Bueno, temos de ahora 4 anos, ahora 3, non? Ha pasado un ano para explicar ese proxecto, porque nós creemos que é un proxecto que necesita a sociedade boirense. E máis aló, non? É dicir, o Partido Popular temos claro o que debe ser Boiro, como debe medrar Boiro. É unha continuación do anterior equipo de goberno do Partido Popular, do que eu formei parte, e máis xente que iba nesta candidatura formou parte de aquel goberno, e, bueno, son cousas que habían quedado pendentes de facer, que durante 4 anos non se fixo nada, e nós queríamos revitalizalas, como a residencia de terceira idade, un novo centro de salud, unha nova guardería, que son eixes fundamentales no desenrolo de Boiro. Quizá tuvemos pouco tempo desde que eu collín as rendas do Partido Popular local, e quizá, pois, bueno, son esas cousas. Ou tamén vamos a deixar, a mellor o alcalde fixo algunha cousa ben, que a veces tamén se equivocan e fan algunha cousa ben, non? Como valora este casi ano de legislatura, de esta legislatura que nos toca 23-27? Pois mire, un ano perdido e ademais é fácil de explicar, non é? Circo, festa e propaganda. Eso, 3 palabras, non, para definir este ano. Mire, cando na pasada legislatura o señor alcalde andaba chorando polas esquinas dicindo que a oposición o estrangulaba, que non lle deixaba facer nada, que non podía aprobar os presupostos, que aquí, que allá, e resulta que leva un ano, aprobou unhos presupostos que foi unha folla de liquidación do exercicio anterior, e ainda non sabemos nada dos presupostos deste ano. De quen é a culpa ahora? Hai maioría absoluta. Lógicamente, entonces será, si non é a culpa ahora da oposición, será de súa incapacidade ou da súa falta de gestión, non? Que no fío ao cabo. Mire, nos decíamos naquela campaña que o Concello debía 2 millóns de euros en facturas. O señor alcalde se ofendía todo, me decía que o señor García di que ten moita información que eu non teño. Hombre, mire, non sei se tiña moita información, pero eu tiña claro as contas do Concello. Esas contas do Concello saliron desde o día das eleccións hasta hoxe, pois saliron en varios capítulos. O primeiro pleno, despois do pleno de organización que trae o señor Martiño, é un préstamo extraordinario para pagar 1.450.000 euros de facturas que tiña no queixo. Pero es que en el informe que nos ha entregado en el pasado pleno la señora interventora, dice que a 31 de diciembre del 2023 quedaban en el cajón, o sea, facturas de esas sin consignación presupuestaria, 600 y pico mil euros en facturas. E tiene usted los 2 millones, señor alcalde. Por eso vostedes se foron de un pleno no mes pasado, no mes de abril, un pouco chamando a atención desos abusos do pleno do goberno, porque tamén se pedía unha aprobación de recoñecemento de crédito extraoficial por 300.000 ou aproximadamente. Non, por eso non. Nos fomos do pleno por un problema que ven de abuso de autoridade del señor alcalde, ¿no? Es decir, el señor alcalde na pasada legislatura con un grupo de mujeres maltratadas, ella y la concejala de Boiro Novo, que en el momento era concejala del gobierno de Martiño, pues tuvieron un tema de maltrato institucional con ese grupo de mujeres, ¿no? Bueno, es una forma de actuar de este hombre. Aquel que no le aplaude, que no le baila, es objetivo a destruir. Bueno, hay un restaurante que estaba allí en Playa Jardín, que ardió, el Estrella de Mar. Entonces el propietario, bueno, el concesionario, porque propietario no es, ¿no? El concesionario pedía que se le prorrogara, reconstruir y todo esto, y se negó a hacerlo. Dice, y vas tirando del hilo y demás, y te encuentras que son problemas personales con esa gente. Después persigue al policía, al jefe de la policía local. Y eso también es otro tema que quiero que explique. Pues mire, el jefe de la policía local, el señor alcalde fue policía local en Boiro.
fue auxiliar, para ser exacto. Bueno, parece que no tuvo una relación muy fluida con el jefe de la policía local. Yo no, las razones personales exactas no las sé, ni se las he preguntado al alcalde, ni se les he preguntado al jefe de la policía. Es más, creo que a mí eso no me interesa. Yo creo que lo que no debe haber cuando uno ocupa, sobre todo un cargo político, y cuando tiene poder, tiene que ser generoso. Esa generosidad no la demuestra. Desde el minuto 1 que entró en la alcaldía, fue a por el jefe de la policía local. Acaba de salir absuelto. A sentencia absolutoria. O CSIC pide a dimisión do alcalde, a central sindical. Un sindicato, ¿no? Bien. Sí, de funcionarios, vamos. De funcionarios, lógicamente. Para que a audiencia nos entenda. No es la oposición que lo atacamos, no. Ha sido un sindicato. Pues mire. Pero acusacións un pouco bueno. El informe parece que el informe de la Fiscalía señala claramente al alcalde. Porque el informe era, la Fiscalía decía que no había caso para seguir adelante, que se retirara la acusación. Y el alcalde se empeñó personalmente que siguiera con el tema adelante. ¿Cuánto nos ha costado ese pleito? ¿Cuánto nos va a costar las indemnizaciones que hay que hacerle a este hombre? La humillación pública. Por eso digo, es decir, este hombre se ha dedicado a la persecución social y económica de todo aquel que no le baila el agua. Yo sé que a mí me va a tocar, más tarde, más temprano, pero bueno, yo tengo las espaldas bastante anchas, ¿no?, para estas cosas. Pero mire, dicen que en la vida uno tiene que estar de pie siempre para afrontar los retos, ¿no?, y nunca amedrentarse, sobre todo, de aquel que quiere perjudicar su libertad. En este país hemos tardado más de 40 años en conseguir libertad. Los caudillos, los pequeños caudillos, tienen que quedarse en casa y hay que conseguir apartarlos más tarde o más temprano de la política. Sigamos un pouquiño co orzamentos para 24 están sin aprobar. Que información ten ahora mismo a oposición e o Partido Popular que ni están ni se les esperan? Perdón, sí. Referente a eso. A día de hoy calculamos, y creo que no voy a estar muy desencaminado, que estaremos en torno a 1.200.000 euros en facturas pendientes de pago. Acabando el mes de mayo. Mire, pongamos que nos lo lleva en el mes de junio los presupuestos. Para los presupuestos, aprobación inicial, exposición pública. Normalmente hay alegaciones de distintos grupos, alguna asociación además puede hacer, incluso funcionarios, los sindicatos de los funcionarios pueden hacer alegaciones en esa exposición. Un mes después, aprobación definitiva, porque tiene mayoría absoluta, lógicamente supongo que votarán a favor de sus presupuestos. Nos iríamos en agosto. ¿Qué presupuestos son esos? Otra hoja de liquidación que nos trae el señor Martiño. Ese es el proyecto que tiene para Boiro. ¿Qué nos va a vender el señor Martiño? Mira, él tiene ahora mismo un problema grave con los funcionarios, con los empleados municipales. Está negociando la RPT. Prometió que no iba a haber ningún problema. A mí me gustaría que los vecinos viesen el pleno, el último pleno que tuvimos de la pasada legislatura, en el cual me acusó a mí de decir que por su culpa no iban a cobrar los funcionarios. Dije, no se preocupe, los funcionarios van a cobrar. Ya no cobrarán los proveedores, pero los funcionarios seguro que cobran todos, ¿no? Dice, y les prometió durante la campaña que iba a negociar la RPT, tal. Mire, ha pasado un año, no saben nada. Pero es que la contestación es que no hay dinero. Pero sí hay dinero para ponerse los sueldos más altos de la historia de Boiro, para que el señor Martiño sea el alcalde que más cobra de todo el Barbanza. ¿Canto cobra y cantos concelleiros hai liberados? Pues mire, son ahora mismo, él cobra, la cifra exacta no lo sé, unos 53.000 euros brutos, y liberados pues son cinco dedicaciones. ¿Exclusivas, parciales? Hay exclusivas, creo que son 4 de memoria, no sé, y una parcial. Pero mire, que a mí me parece bien que la gente tiene que cobrar por su trabajo, y a veces los sueldos son caros o baratos en función a los rendimientos que consiguen. Mire, le voy a poner un caso de esta semana, de hace 2 semanas. Boiro Motos.
Boiro Motos es una fecha tradicional en el verano boirense, ¿no? Lleva más de 13 años celebrándose la concentración motera, es un fin de semana muy importante donde la hostelería boirense se vuelca con esa concentración porque vienen muchos visitantes y es bueno para el pueblo y para las economías de estos vecinos, ¿no? Pues tenemos liberados a la concejala de Cultura y al concejal de Deportes. Vaya, parece que ninguno de los dos se ha enterado que había la concentración motera todos los veranos. Y no se celebra, porque han programado un concierto para ese día. Entonces, donde se va a celebrar el concierto, no se celebra Boiro Motos. No busquen ustedes otra fecha. Hombre, mire, lo más lógico es que busquen ustedes otra fecha para el concierto, porque las concentraciones moteras, todos los que sabemos un poco de esto, se coordinan entre todas las de España para que no se pisen unos a otros. No es serio. Oiga, que están los dos liberados. ¿Tienen tanto trabajo? ¿O es que hay algún concejal externo de Cultura que fija el calendario boirense? Bueno, pues esas son las cosas que tiene que aclarar Martiño y por qué cobran esas barbaridades. Pero mire, a los vecinos y a los trabajadores les cuenta que no hay dinero. Lo tiene muy fácil. Le voy a hacer yo los números rápidos. Este año Boiro va a recibir por el POS, por el Plan de Obras o Servicio, 1.400.000 euros. Este 1.400.000 euros se puede dedicar una gran parte de él a gasto corriente, es decir, pues a las propias nóminas de los trabajadores. Pero es más, este mes va a ir un POS adicional en el cual a Boiro le corresponden más de 600.000 euros. Estamos hablando de 2 millones. No le voy a decir que quiten los 2 millones. Creo que necesita para el tema de los trabajadores en torno a 500, 600.000 euros. Lo tiene fácil, ¿verdad? Y no puede ir a una asamblea, su teniente alcalde y su concejala de personal y decirle, si os subimos los sueldos a vosotros, vamos a subir los impuestos, pero os vamos a echar la culpa a vosotros. Pero mire, chantajes, los justos, y menos con el trabajo de la gente. La gente lo está pasando mal. Estoy seguro que el teniente alcalde y que la concejala de personal, con sus dedicaciones exclusivas, están más que contentos. Pero hay empleados en el concello que lo están pasando mal. Bueno, pues no son tan socialistas, no miran tanto, o se les ha caído la O de obrero. Bueno, pues con la O de obrero que aún mantiene el Partido Socialista, pues que atienda a los trabajadores del concello. Señor García, xa estamos casi ás portas do verán. Como están as playas, mantementos, servicios, bandeiras azuis? Cal é o proxecto de turismo para Boiro? Cal debera de ser? Cal se está facendo? Facemos un paquete dinamización. Bueno, incluso, si quere, por unha cuestión de tempo, podemos meter aí hasta pequeno comercio e chan industrial. Ben, en cuanto al verano, planificación, mire, cuando el Partido Popular gobernaba Boiro, llegamos a tener hasta 7 banderas azules. Éramos la envidia del Barbanza y éramos la envidia de Galicia, éramos de los ayuntamientos que más banderas azules están. Eso quería decir que se estaba haciendo algo bien. Y sobre todo se estaba haciendo bien porque para que uno tenga la bandera azul tiene que cumplir unos parámetros que le exigen, parámetros que son bastante complicados de cumplir. Nosotros algún año tuvimos algún problema con una bandera, que perdimos un año, recuperamos al año siguiente y demás, porque te exigen esos estándares de calidad para las playas. Socorristas, accesos, servicios, etcétera, etcétera. Bueno, que todos conocemos, ¿no? Y es más, son atractivos para el turismo. Esas banderas son enseñas. Uno cuando va de vacaciones al sitio y dice, mira, esta playa tiene bandera azul, y si no conoce, pues normalmente ya se queda en esa playa. Calidad. Es calidad, efectivamente. Bueno, señor Martiño, en una decisión inaudita, recién alcanzada la alcaldía, renuncia a las banderas azules. ¿A todas? A todas las banderas azules. Fue incapaz de conseguir los socorristas. Pero es que al año siguiente, digo, bueno, yo les voy a pasar, le ha atropellado, acaba de llegar, hasta en eso somos generosos, podemos entenderlo, ¿no? No, al año siguiente ya ni se lo plantea. Boiro está sin banderas azules. Gracias a una persona, que es al alcalde de Boiro, que es el señor Martiño. Esa es la realidad.
Planificación, ¿cómo nos gustaría al Partido Popular? Primero, recuperar esas banderas azules. Porque si recuperamos esas banderas azules, quiere decir que las playas están en perfecto orden de revista, ¿no? Como les decía a los que fuimos a la mili, ¿no? Están ustedes en perfecto orden de revista. Bueno, pues las playas estarían en perfecto orden de revista. Pequeño comercio, mire, el pequeño comercio lo que necesita es que el ayuntamiento gestione y esos remanentes de los que se presumen tal, habrá líneas de ayuda a modernización del pequeño comercio. Sí, se hacen algunos a través de la Asociación Boirense de Empresarios, algunos sorteos, algunas campañas de publicidad, que están muy bien, pero son, a mi modesto entender, tienen un alcance muy local, ¿no? Es decir, oiga, pero é máis iniciativa de AVE es máis iniciativa de AVE, lógicamente, o sea, el ayuntamiento colabora, ¿no? Aquí falamos da colaboración do Concello, do incentivo que o Concello debe de facer para, lógicamente, favorecer a actividade comercial dos pequenos, da Praza de Abastos, do Mercadillo, semanal, etc., o mismo que, digamos, que dotar de chan industrial, ¿no? Que creo que se está en ampliación ou en proceso. Sí, bueno, el plan industrial, ¿no? La ampliación de los polígonos. ¿Qué conoce la oposición? ¿Qué conoce la corporación? Mire, lo que sale en el periódico. Se hace una foto con el señor alcalde, no recuerdo si estaba en esa foto también el teniente alcalde, con miembros del SEAR, del Suelo Empresarial del Atlántico, de que van a hacer una ampliación del polígono y tal. Hasta ahí. Nosotros preguntamos en el ayuntamiento, arquitectos, secretarios, tal. La contestación es simple y llanamente es esta, y es muy contundente. Esas son las palabras. Nadie sabe nada. Oiga, mire, si usted tiene, no sabemos si es una ampliación del actual, si es un polígono nuevo, si hay que hacer expropiaciones, si no hay que hacer expropiaciones, cuánto va a costar, quién lo va a costear, cuándo se va a iniciar, hay que hacer modificaciones puntuales en el plan xeral. No. Colaboración con ¿eso qué llevaría? A tener una comunicación con la oposición. En 8 años en 5 años que lleva el señor Martiño en política, conmigo creo que habló en 2 ocasiones por teléfono. Una fue antes del último pleno para aprobar unas facturas que tenía ahí pendientes, ya rematando la pasada legislatura, y otra, bueno, por un tema luctuario que fue cuando falleció don Jesús Alonso, que tuvo la delicadeza que acordamos hacer un pleno extraordinario para recordarlo y fijar 3 días de luto. Bueno, pues fue las 2 ocasiones que habló conmigo. ¿En 5 años? En 5 años. Mercadillo semanal, Praza de Abastos. Mercadillo semanal, Plaza de Abastos. Mira, la Plaza de Abastos sabemos que va a hacer una reforma de una subvención que anunció, creo que, no quiero mentir, creo que hace 2 años. Parece que se inicia a licitar ahora y que se va a ejecutar tal. Eso es la gestión, ¿no? Es decir, si hace 2 años recibes una subvención y la ejecutas 2 años después, el interés que tienes por la Plaza de Abastos no es muy grande, ¿no? Pero é un gran dinamizador de cada pobo, de cada concello. Sí, la verdad es que sí. Mire, nosotros cuando entramos... Un bo escaparate Sí, y sobre todo la Plaza de Abastos de Boiro es una Plaza de Abastos tiene unos comerciantes excelentes, ¿no? Y la calidad del producto es excelente, ¿no? Tanto en pescado como en carne, o sea, aquello es la excelencia, ¿no? Pero sin embargo, yo no sé si no hay interés o quizá lo más acertado decir es falta de gestión, ¿no? Y eso es lo tal. En cuanto al mercadillo, bueno, en su momento un gobierno progresista presidido por el señor Deira lo llevó para la zona del plan parcial de Barraña. Bueno, entendían que no tenía que estar en el centro del pueblo, se llevó para allá abajo. Nosotros cuando entramos no teníamos quejas de la gente. Sí, bueno, la gente se quejaba un poco cuando había temporal, pero bueno, ya saben que normalmente los gobiernos progresistas, si les deshaces algo tal, pues ya suelen decir, ya vienen estos a deshacer aquello que hicimos con tanto esfuerzo los demás. Bueno, nosotros los mantuvimos allá
Y cuando entró el señor Martiñolo decidió también volverlo a subir al centro del pueblo. Si me pregunta dónde más me gusta, dice, mire, me gusta donde dinamice más el pueblo. Posiblemente dinamiza más donde está. Eso tengo que reconocer, posiblemente dinamice más donde está. Es un foco de atracción. Tiene sus inconvenientes, lógicamente el tráfico en los martes, pero bueno, creo que la gente se ha habituado bastante bien al asunto. Hay problemas, sí, en el tema de en los veranos, ¿no? Porque bueno, casi triplicamos la población y lógicamente, querramos o no, cualquier pueblo que triplica la población acaba teniendo problemas de tráfico. Bueno, pero no más allá de eso, nada, ¿no? Que pasa coa carretera, cas obras da carretera Vidres a Neixón? Que pasa aí? Esa... si me pregunto qué pasaría si un presidente de la Diputación le llevara 6 años hacer una carretera y fuera del Partido Popular, ¿qué diría la oposición de él? ¿No? Eso es lo que me pregunto. Esa carretera yo creo que debe ser el mayor despropósito de la Diputación de La Coruña. Dice, llevan 6 años desde que se licitó para ejecutarla. Con esta se rematan, ¿eh? El plazo creo que prometió el presidente, creo que no fue el 15 o el 16 de junio, que era el plazo límite. Veremos, veremos, ¿no? Veremos si se acaba el 15 o el 16. Pero lo más triste ya no es que la carretera quede mejor, aquello es un despropósito, las aceras contra las casas, las caídas en vez... A mí siempre me enseñaron que en Galicia llueve, ¿no? Y en Galicia llueve bastante. De vez en cuando. De vez en cuando. Entonces... as aceras hai que facelas hacia a carretera para que vayan por ali, por las pluviales se vayan para donde teñen que ir, por regatos, por ríos ou para o mar, ¿no? No, bueno, aquí van contra as casas. Despois os accesos ás casas hai problemas de galpóns, de garaxes que van a ter problemas de inundación, está clarísimo, só hai que verlo, o sea, non hai que ser ni ingeniero, hai que pasar por ali e verlos nada máis, ¿no? Despois donde lles expropiaron, ahora lles din que ese metro que non necesitan todo o que lles expropiaron, pero lles van a ceder ese metro, pero ese metro que lles quedan, que lles han desfeito, teñen que reparalos os veciños. Claro. Señor García, foise o noso tempo. En un minuto digo que vostede queira, remarque algo do que dixo para rematar. Para rematar, pois mira. Ou de algo que non lle preguntín, lógicamente. No, a ver, preguntou de todo. Non sei o que lle pido ao señor alcalde que, primeiro, que traia dunha vez os presupostos para ver claramente o que quere facer do pobo, non? Segundo, unha cousa que denunciamos fai uns meses nós, que se poña xa, primeiro que busque os cartos, depois que se poña xa a mirar o tema dos pabellóns, non? Os pabellóns están tercermundistas, non... O siguiente, levan 5 anos sin mantenimento, este inverno foi moi duro, inundacións, vestuarios inservibles, oiga, mire... E a mesma cantidade de actividades de asociacións deportivas que hai en Boiro, que sempre destacou como concello... efectivamente, ¿no? Entonces, yo, mire, si de aquí al 31 de diciembre me arregla lo de los pabellones, hasta casi que lo llamo para felicitarlo. Señor García, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias e moi boa noite. Boa noite e moitas gracias por invitarme. Nos vamos a publicidade e damos aos copatrocinadores que fan posible este programa e programas desta casa e que axudan e que agradecemos moito. Volvemos e nos analizamos a situación política do Concello da Illa co portavoz do BNG e primeiro tenente alcalde Manuel Suárez. Así que non o perdan hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo continuamos con todos vostedes nesta edición de Falemos e lle damos a boa noite e a benvida a Manuel Suárez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego na illa de Arousa, pero primeiro teniente alcalde deste concello. Moi boa noite, benvido. Como estamos? Moi boa noite, moitas grazas por convidarnos a este programa e hasta Canal Rías Baixas. Bueno, somos veciños, estamos neste entorno, estaba para a semana anterior, pero, sí, bueno, un pequeno contratempo que non lle deixou participar. Bueno, a illa de Arousa, para toda a audiencia, anda rondando os 5.000 habitantes, 4.987. O resultado das eleccións en maio do ano pasado foron o Partido Popular 5, Partido Socialista 3, Bloque Nacionalista 3, pero solamente con unha diferencia de 39 votos. Como valora os resultados e como foi un pouco a negociación para chegar a acordo e formar goberno? Bueno, primeiro teño que facer unha pequena corrección. Xa quixéramos nos ter 4.980 e pico veciños, dixeches. Sí. Son 4.800 e pico. Bueno, son os datos que aparecen nos datos do Ministerio do Interior. 4.800? 4.850, 4.860, por aí andamos, por riba dos 4.800 largos, pero non, estamos un pouco lonxe dos 4.900. Somos un concello que mantemos máis ou menos poboación, pero si acaso con unha pequena tendencia a baixa, como prácticamente en toda a comarca, non? Ben, a respecto da pregunta que me facías, os resultados obtidos polo BNG, pois foron os mellores resultados acadados nunhas eleccións municipais. Ata aquel momento, pois foran tamén os mellores resultados acadados polo BNG nunhas eleccións na illa de Arousa, cifra que volvemos a superar nas eleccións galegas, non nas autonómicas, con Ana Pontón de candidata a presidencia da Xunta. Aí volvemos a bater o récord e sacamos xa máis de 1.000 votos, non? Ben, a verdade é que é un resultado pois para nós moi gratificante, non? Despois de moitos anos traballando con presencia sempre no Concello, desde que se constituíu no ano 97, sempre con un concelleiro, e pois dar este salto a 3 e pasar a ter un peso suficiente como para formar parte do goberno, pois para nós foi un paso adiante moi importante e unha responsabilidade tamén importante que, esperamos defender con solvencia, non? Nestes 4 anos que casi, nestes pouco máis de 3 anos xa que quedan de mandato. A número de concelleiros están empatados, pero a número de votos 39 lle separan de ser ou de poder gobernar. O PSOE goberna e é alcalde, gobernan pero en coalición, pero, que valoración fai desto e como foi? Incluso hai rotación ou hai acordo de rotatorio de alcaldía ou non? Sí, é certo que o resultado do PSOE e o do BNG pois é un resultado electoralmente falando pois moi parello, non? Pero isto en democracia os votos son os que contan e polo tanto, aínda que é certo que apenas un puñado de votos máis o PSOE que o BNG,
pois a alcaldía recaiu neles, non? Por todo se sabido que durante as negociacións nos mantivemos que entendíamos, non, que o resultado pois mostraba que había unha demanda veciñal de cambio e, bueno, pois no seu momento pedimos que a alcaldía recaíse en nós e, bueno, o PSOE entendía que eles como forza máis votada pois tiñan que ostentar a alcaldía. Bueno, pois estuvemos negociando durante un tempo e chegamos finalmente efectivamente á conclusión de aceptar o resultado e, bueno, pois como forza máis votada tiña que recaer a alcaldía neles. Pero si é certo que chegamos a un acordo de coalición entre iguais, porque como ben ti acabas de dicir, son 3 concelleiros o PSOE e 3 o BNG, non? Por lo tanto, chegamos a un pacto de goberno, de reparto de áreas e de acordo de liñas de eixos fundamentais no goberno deste mandato e, basicamente, o que se acordou foi un goberno entre iguais, non? Como defines, sin mencionalas a todos, pero as áreas que colle o BNG para xestionar esta legislatura? Ben, nós fundamentalmente o que intentamos foi ser responsables, non, en este acordo, non, e polo tanto respetando que a outra parte pois tamén ten 3 concelleiros igual que nós, intentamos recoller aquelas áreas que entendemos que teñen un peso específico ou que necesitaban de un impulso ou de unha corrección con respecto ao que se estaba facendo, non? Entón, pois, collemos Economía e Facenda, porque, bueno, entendíamos que viñamos de unha situación onde, despois dunha xestión económica que podemos calificar de bastante boa nos primeiros anos, fundamentalmente de Manel Vázquez, donde, a pesar de nacer cunha débeda importante cando nace o Concello de Arousa e nos agregamos de Vilanova, o Concello xa nace cunha débeda de 400 millóns de pesetas, naquela época aínda eran pesetas, e con uns déficits de infraestructuras municipais de todo tipo, de servizos por desenvolver. Entón, pois, era unha situación complicada, e a pesar diso, pois, foise reducindo esa débeda ata chegar ao ano 2018 pois, prácticamente con o Concello saneado. Sin embargo, a partir de aí e ata esta época a situación empeorou, non? Fundamentalmente, pois, como casi sempre acontece en períodos electorais, pois os dispensos económicos un pouco máis altos e foiselles un pouco das mans o tema da débeda, non? Sin chegar a ser crítica, si é unha situación preocupante. Entón entendíamos que aí pois que había que implicarse e había que mollarse aí, non? Por outro lado, pois tamén collemos asuntos sociais que creemos que, a pesar de ser unha competencia impropia que temos que desenvolver os concellos, sobre todo concellos pequenos como o noso, pois si creemos que é unha área onde hai moito traballo por facer, e estamos tamén aí traballando pois duramente. Tamén temos cultura, que creemos pois que tamén que lle había que dar un enfoque de máis participación de colectivos locais e, bueno, pois a cultura pois arraigada no territorio, non, arraigada no país. Temos tamén educación, temos tamén mocidade e, bueno, pois creo que son áreas que poden definir e orientar o Concello pois cara a onde nos pensamos que debe ir. Faga a foto. Cal é a foto que se atopan en xullo do ano pasado cando digamos que se organiza o pleno e a situación, a foto económica? A situación económica, como xa expresei antes, pois é unha situación económica que, sin ser crítica, si era unha situación delicada. Falábase por parte do goberno de que a débeda non ia máis alá de 1 millón de euros, e a débeda a largo prazo agora mesmo está rondando os 2 millóns de euros, é dicir, prácticamente o dobre do que se nos estaba contando, non? Tamén se nos decía que non había problemas de liquidez, que a situación era solvente, que non había problemas para rematar o ano, e o que nos atopamos foi con unha situación de absoluta falta de liquidez, cunha póliza de crédito de 500.000 euros esgotada, que houbo que renovar por outra nova de 550.000 euros. Fundamentalmente, os problemas de liquidez derívanse do PEMUS, do Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Acudeuse a un plan que nos creemos que os proxectos que se puxeron en marcha non, bueno, pois a verdade é que non resolveron demasiados problemas, sino que crearon outros, pero é que ademais son axudas europeas que requiren
de un pago previo por parte do Concello e logo a recuperación das mesmas. E aínda non se produxo esa recuperación. Aínda Europa, a través do IDAE, non lle pagou ao Concello de Arousa esa subvención que anda rondando aproximadamente os 800, 700, 800.000 euros. E ata que recuperemos eses cartos, pois temos problemas de liquidez, non? E o tema da débeda, como decía, 2 millóns de euros nun orzamento de pouco máis de 4,2 millóns de euros é unha cantidade importante, ainda que é certo que estamos falando de débeda a largo prazo, pero tamén é certo que temos inversións potentes por diante que temos que acometer, con o cal nos colocan nunha situación delicada. Non é a mellor das situacións, pero vamos a sair adiante. Como queda organizado os 6 concelleiros, 3 do PSOE e 3 do BNG, ocupan concellerías, están liberados, vostede primeiro tenente alcalde, todos están liberados? Non, temos 2 liberacións totais, unha a do alcalde e outra a miña, e 2 liberacións parciais, unha do BNG, a concelleira Laura Castro, que é concelleira de Cultura, Servizos Sociais e Mocidade, e outra de Rosi Viana, que é concelleira de Turismo, Promoción e Emprego. Se fala de que o orzamento, o persoal se leva desos 4,3 ou 4,2 e pico millóns de euros, para gasto corrente 1,8, persoal 1,6, sería máis ou menos, eso se leva o 39% aproximadamente. O persoal? Sí. E supón un 7 e pico % máis que no ano pasado, co 23? Sí, aproximadamente. A ver, nos quixemos tamén ser rigorosos cando se elaboraron os orzamentos. E a pesar de que hai un incremento, hai unha previsión de incremento recadatorio deste exercicio respecto do ano anterior, non se ve reflexado nos números porque a veces, cando se elaboran os orzamentos, hai a mala costume de inflar as partidas, non? Entón, nos pretendemos ir axustando a realidade orzamentaria á realidade financiera do Concello, non? Non sei se quedou claro o que quixen explicar. Creo que sí, coido que sí. Os investimentos, en que? A donde? Vale, como ben acabas de decir, o gasto corrente e o gasto de personal, vamos, prácticamente levas a totalidade do orzamento, non? Os concellos, xa non o da Arousa, sino os concellos en xeral, teñen un problema de infrafinanciación. Para desenvolver todas as competencias que teñen que prestar, máis aquelas impropias, pero que tamén prestamos, como dicía antes, como poden ser os servizos sociais, como pode ser incluso a educación, o tramo de 0 a 3 anos, ou outros servizos que temos que prestar, non contamos con recursos para afrontar toda esa situación. E entón temos que acudir, pois, a solicitar axudas a outras administracións, como ben pode ser a Deputación Provincial ou incluso a Administración Autonómica ou a estatal. Nos entendemos que os concellos teñen que estar financiados axeitadamente para prestar aquelas competencias que lle son propias e incluso aquelas outras pois que, como administración máis próxima aos cidadáns, debemos prestar, non? Entón, nos basicamente as inversións son feitas con fondos de outras procedentes, con achegas de outras administracións. Fundamentalmente o Plan Máis Provincia, pois que aporta ás arcas municipais en torno a €500.000, non? Que todos os anos os concellos temos que solicitar, presentar proxectos e unha vez elaborados xustificalos, o cal iso tamén nos carga dun traballo administrativo a todo o funcionariado municipal que, quero dicir que pasamos moita parte do ano pedindo axudas e outra parte do ano xustificándoas, non? O lóxico sería que se nos vamos a desenvolver esas competencias se nos den os recursos a nós. Incorporámoslos ao noso orzamento e damos as contas que temos que dar, obviamente, primeiro a oposición e despois ao Consello de Contas. Ben, a onde van esas inversións? Bueno, pois moitas delas, unha parte importante vai a obras, basicamente son obras de mantemento, non podemos facer grandes obras con €500.000 para todo, que non toda a partida de €500.000 vai para obras, pois basicamente son pequenas obras de mantemento. Asfaltados, algún tramo de alcantarillado e arreglos públicas e pouco máis, non? Hai que subir tasas e impostos? Xa o fixemos. A verdade é que é unha das medidas que non gusta tomar, que a ninguén lle gusta tomar, pero que había que facelas. Tiñamos certo marxe tamén, o Concello de Arousa, a pesar da suba de impostos e de taxas, non é dos concellos máis caros do Salnés,
Bueno, como decía, pois é unha medida que nos gustaría non ter tomado, pero debido á situación na que nos atopamos, e era unha demanda, ademais, por parte de intervención, que os concellos teñen que ser viables, e é certo que a maior parte dos servizos que se prestan polos concellos, polo menos o que se recada vía taxas por esos servizos non nos cubre. E despois tamén quería facer mención de que os impostos tamén son unha ferramenta para intervir tamén socialmente, quero dicir, aquelas persoas que máis teñen, pois tamén teñen que aportar máis, non? E entón, pois, tampouco queríamos renunciar a esa faceta da política fiscal municipal. Peixón, modelo de illa para turismo, para desenvolvemento de urbanizacións, de campings, de hotéis, cal sería? Cal vai ser? A verdade é que en este sentido o Concello da Arousa temos limitacións de desarrollo, porque, bueno, temos unha porcentaxe moi elevada do noso territorio sometida á lei de costas, non? Tanto a franxa do Estado como a que podemos que agora pode aproveitar e valorar o que pasou coa lei de ordenación do litoral. Nos creemos que a lei de ordenación do litoral ten, no caso específico da Arousa e no caso específico do urbanismo e de modelo de pobo, ten pouca afectación, non? Nos temos un plan xeral que contemplaba chan urbano pendente de desenvolver, o que, bueno, conocen os veciños como eran as áreas de reparto, que unha vez que se aproba o POL, o Plan de Ordenación do Litoral, 3/4 partes dese chan deixa de estar disponible para desenvolvemento urbanístico. Con o cal, eso limítanos de unha forma bastante importante, non? Tamén temos que decir que, a pesar de manter o mesmo número de veciños, como decíamos ao principio, un pouco por debaixo dos 5.000, que eso tamén ten repercusión na financiación, temos vivenda. Quer dicir, cada vez hai máis vivendas na Arousa, o que acontece, pois, que obviamente, se antes nunha casa vivían 5, 6, 8 persoas, pois agora vivimos 1, 2 ou 3, non? E temos un problema porque o chan e a vivenda na Arousa estáse encarecendo exponencialmente, non? E entón, pois, atopamos persoas traballadoras, veciños que queren desenvolver o seu proxecto de fogar e vital ali, que teñen dificultades para facelo, non? E entón, nos o que pedimos é que se reconozca esa especificidade, e obviamente non somos os primeiros interesados en preservar o noso medio, en preservar a nosa costa, que é a nosa riqueza, o noso medio de vida, tamén é a nosa identidade paisaxística, e polo tanto somos os primeiros interesados en preservar ese entorno. Pero tamén se nos ten que axudar de alguna forma para poder desenvolver chan e vivenda. Hai que ser conscientes de que a Arousa é un territorio escasamente 7 km cadrados, con pouco chan, gran parte del afectado pola lei de costas, pero que ademais con parcelas pequenas, non? Entón, as limitacións a veces de espazo, pois, para nós son un límite, non? Ademais, con moi pouco, vamos, o Concello da Arousa nace con 0 metros cadrados en propiedade, non? Agora o Concello foise facendo con algunhas pequenas bolsas de terreo a través dos desenvolvementos das áreas de reparto, pero que son escasos, son parcelas escasas, e incluso algunhas delas, pois, que non son aptas para aproveitamento urbano, non? Quero dicir que non temos chan público tampouco para desenvolver. E entón, pois, si necesitamos axuda en ese sentido para poñer en marcha o mellor algún tipo de cooperativa, de vivenda pública, pero tamén é certo que os concellos non teñen capacidade normativa. Estamos sometidos á legislación do Estado, á legislación autonómica, e vemos que os desenvolvementos que se están facendo tiran un pouco máis polo que é o tema da vivenda de uso turístico, e iso a nos non nos resolve os problemas. Modelo de illa. Nos defendemos que a Arousa ten que seguir sendo unha vila de mariñeiros, unha vila de xente, onde viva xente. Non queremos ser un parque temático, non queremos ser un sitio onde a xente vaya ali e pense que está, pois eso, nun parque temático. A Arousa é unha vila mariñeira, con encanto, máis que sobrado e máis que reconocido por todo o mundo. Os que ides á illa, ides á praia, pero tamén nos queredes ver aos arousáns. Seguro que estades encantados de vernos a todos por ali, non? Pero tamén é certo que
temos un turismo que temos que aproveitar e que é unha fonte de recursos que hai que poñer en valor, non? Un turismo respetando, dixeno en outras ocasións, a escala do que é a Arousa. O sea, non, creo que sería un erro convertir a Arousa nun destino vacacional exclusivamente, turístico do sol e praia exclusivamente. Creo que nós temos outras potencialidades, temos o mellor marisco do mundo, temos o mellor peixe do mundo, temos o mellor viño do mundo, pois creo que combina perfectamente. Que o turista ou os veciños que veamos e comelo ali, non? Exactamente. Bueno, señor Suárez, imos mal de tempo, isto sempre é un problema, porque... Pois tedesme que chamar máis veces. Un concello dá para moito. Fáleme e resúmame o convenio do Concello con a Quais pola nova EDAR que vai a supoñer, pois eso, alrededor dos 2 millóns de euros. Sí, en torno a 2 millóns de euros. Xa o adiantei antes de que a situación económica do Concello non era crítica, pero si era preocupante na medida en que temos inversións que afrontar inmediatas, non? O saneamento tamén é un dos piares da nosa acción de goberno, non? E creemos que temos que ser exemplo e temos que ser vanguarda na protección do medio. E, polo tanto, contar cunha EDAR, cunha estación depuradora de augas residuais, cunha rede de saneamento e cun abastecemento de auga potable, pois a nivel do que se exixe, non? Nun entorno como o noso, vivindo como vivimos dos recursos naturais, pois creemos que é unha liña na que temos que incidir. Ben, a realidade é que nos atopámonos con que isto, dentro do ano 2018, en que se declara de interese xeral a construción dunha nova EDAR na Arousa, pois a verdade é que a información que nos tiñamos deste tema era escasa, por non decir ninguna, non? Pero era foi unha casualidade, non? Que tuveran pouca información, digo. Non, foi que o goberno naquel momento pois decideu que este non era un tema importante, ou se o era, desde logo, non transmitía esa preocupación, nin pasaba a información que debería ter pasado, non? A realidade é que no ano 2018 o Reino de España é sancionado pola Unión Europea, inmerso en un expediente sancionado por incumprimento da directiva, en este caso, de residuos urbanos, non? De depuración de aguas residuais urbanas. Si, entende. Vale. Ben, pois entre eses incumprimentos que tiña o Reino de España ao largo do litoral de todo o Estado, un deles era a depuradora de Illa de Arousa. E entón deciden declarar de interese xeral a execución dunha nova depuradora. A directiva da Unión Europea de augas residuais urbanas é do ano 91. E a actual depuradora nosa é do ano 2000. É dicir, casi 10 anos despois de estar a directiva europea en vigor, construíse unha depuradora que non cumpre coa directiva. E agora atopámonos na situación de que temos que facer unha que efectivamente cumpra coa directiva, claro. Pero esa nova que cumpre coa directiva costa 8,5 millóns de euros. E despois de distintos convenios que vai e ven, finalmente a Quais plántanos un ultimátum no que nos di: si o queredes, estas son as condicións. 80% pon o Estado e o 20% ten que poñer o Concello. De ese orzamento, en caso de que haya sobrecostes, os sobrecostes tenos que asumir íntegramente o Concello. E dignos, e ese 20% non queda excluído de que poida contar con achegas de outras administracións, pero buscadevos vosa vida, sabes? O Concello de Arousa, menos de 5.000 veciños, dignos que vayamos ali á Xunta e que lle digamos: soltade a pasta, falando claro. Ben, creemos que non son formas, pero, como decía, creemos que era unha responsabilidade e unha obriga pola nosa parte, por nos que non quede que Arousa conte cunha depuradora que se adapte á normativa, que cumpre con todos os estándares de calidade. A realidade tamén é que esta semana tivemos unha reunión con Augas de Galiza precisamente para o tema da financiación da EDAR, e xa nos dixeron que para a EDAR eles non poñen ningún peso. Despois de ter feito declaracións Etel Vázquez, cando era conselleiro de Infraestructuras, cando dixeron que iban naquelas obras declaradas de interese xeral na comunidade autónoma, que iban a poñer financiación. Agora dicen que hai unha nova política na Xunta, debe ser que agora chegou o momento de facer inversións en saneamento na Arousa. E entón, no momento en que chegado o momento de facer inversións na Arousa, aí xa eles non financian, xa temos que facernos todo. E entón dixéronnos que na EDAR que non poñen nada.
E no saneamento, perdón, na rede de saneamento, que temos que facer tamén melloras, que tamén o Concello ten que aportar. É dicir, a toda agora, o plan de saneamento da Ría de Arousa, todas as obras que se estuveron acometendo, 10 millóns de euros na depuradora de Vila García, 5 na Pero aí entende que hubo falta de diligencia nos gobernos anteriores ou non? Nos municipais? Entendo que hubo falta de diligencia por parte do goberno municipal anterior e falta de compromiso actual por parte do Estado na construción da nova EDAR e por parte da Xunta na mellora da nosa rede de saneamento. Cal é a postura do BNG? Estamos xa ao final do tempo. Cal é a postura do BNG sobre o sistema este de control horario do Concello que antes non se utilizaba? Ben, nos atopámonos con unha situación de despilfarro de 12.000 euros por parte do anterior goberno na compra dunha aplicación e no mantemento da mesma durante anos que nunca se utilizou. E nos creemos que iso a veciñanza pois ten o que saber. A realidade é que, a pesar diso, o sistema de control horario implantouse no 2019 como a garantía dos traballadores, non? Para que non houvese abuso, para que as horas que se traballaban efectivamente se pagasen, non? Ben, pois nos buscamos distintas alternativas e atopamos unha aplicación que está por debaixo dos 200 euros ao ano. Xa se puxo en marcha, xa empezou a funcionar este luns e teño que decir que en todo momento contamos coa colaboración dos traballadores, que, por outro lado, no ano que levo non detectei ningún caso de absentismo ni incumprimento horario, nada reseñable. Quero dicir que sempre contamos coa súa colaboración, cousa que eu lle quero agradecer desde aquí. Que se vai facer con eso? Pedir explicacións a... Nos pedimos explicacións, esperemos que sexan dadas. Bueno. Un último apartado... dentro das condicións que ten a illa, chan industrial, favorecemento e, lóxicamente, apoio ao pequeno comercio, á pequena industria vinculada co mar, etc., que, en definitiva... Sí, perdón. Sí, no. Nos creemos, como che decía antes, que Arousa é un territorio frágil, sensible, de apenas 7 km cadrados e creemos que cada sitio ten que estar no seu lugar, non? Nos temos unhas potencialidades, hai determinadas actividades que obviamente teñen que estar ubicadas na costa, pero fora dai, pois creemos que hai polígonos industriais que están mellor dotados, que están mellor comunicados e que poden facer moito máis competitivas as empresas. Nós temos que desenvolver actividade propia, que non ten sentido levar a Arousa e industria que non é para os produtos do mar, o sea, unha conserveira, unha nave pequena de procesado, de o que sea. Xa hai algunhas e van contar con todo o apoio e colaboración por parte do Concello, non? A respecto do comercio, o comercio é outro dos sectores que está vivindo pois un momento complicado, non? Estamos na era das novas tecnoloxías, vemos algunhas empresas multinacionais repartindo a domicilio domingos pola tarde, entón, pois, contra eso é moi difícil competir. Non lle pasa só ao comercio da Arousa, senón que lle pasa tamén ao comercio de toda a localidade. Desgraciadamente é así. Nos, aínda que non é unha área que está xestionando o BNG, pero sí entendemos que é unha área fundamental, porque ao final isto tamén estrutura a vila, estrutura a sociedade, xera riqueza, dá saída, é o único que dá saída ao produto local, porque ao final as grandes áreas pois non lle dan saída ao peixe que collen os mariñeiros. Señor Suárez. Pero tamén estamos vendo como por parte de concellos veciños se está facendo unha aposta por un modelo que vai absolutamente en contra do comercio local e que, a pesar de que a priori pode ter un impacto en emprego, pénsase que importante, a realidade é que cada emprego nun área comercial destrue 3 postos de traballo no comercio local. Señor Suárez, non quería deixar de non decir isto. Ben, pareceme ben. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Moitas grazas a vos, boa noite. Bueno, isto foi o que nos deu de si esta edición de Falemos, hoxe con o teniente alcalde de Illa de Arousa, como Manuel Suárez. Tamén estuvemos con Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro, e co alcalde de Ribadumia, con David Castro.
Ata a semana que ven, moitas gracias por estar aí, moi boa noite. Programa ofrecido por Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.